día a todas e a todos. Agradecer que veñades aquí para intercambiar, para debatir e para falar dun tema moi importante para o futuro e para o desenvolvemento do noso país. Moitas veces falamos de desleixo, falamos de abandono. Eu creo que o desleixo e o abandono das administracións teñen un fondo político, é unha decisión política de non actuar, de deixar que todo isto se deteriore, que siga neste camiño, porque son moitos anos de unha política decidida de poñer os nosos recursos, os recursos do pobo galego, nas maus das multinacionais e nas maus de intereses alleos a nós e ao noso propio pobo, non? Entón, eu creo que se volvemos un pouco a vista atrás e repasamos accións e as políticas que como se foron orientando, pois vemos como sempre na mesma perspectiva de que isto se vacíe de persoas, que os galegos e as galegas teñamos que ir buscar a vida fora para deixar espacio rápido e fácil, dar facilidades para que se sigan expoliando e roubando os nosos recursos. Eu supoño que na memoria de moitos e moitas dos que estamos aquí están as loitas contra os embalses, que non era outra cousa que asolagar os nosos vales e entregar os nosos recursos ás grandes hidroeléctricas, sin ningún beneficio e sin ninguna repercusión na mellora e na economía do país. Que decir da cuestión forestal, non? Cando moitas veces falamos de como se está destruindo o bosque autóctono en Brasil, na Amazonía, en calquera país do sur, e se vimos aquí e miramos cal foi a realidade e a evolución durante o tempo, pois vemos que está pasando exactamente o mismo, non? Que fomos ou foron sustituindo e orientando as políticas a sustituir o noso bosque autóctono, a nosa riqueza e a nosa biodiversidade por un cultivo forestal, un cultivo para beneficiar única e exclusivamente intereses alleos a nós, que só desde unha perspectiva nacionalista, pensando en clave nacional e en clave de país, se pode dar solución a esta problemática nacionalista e de esquerda, porque eu creo que se non somos capaces, desde esta perspectiva, poñer alternativas encima da mesa e defendelas, ninguén o vai facer por nós. Posto que hoxe imos falar de xestión sustentável do territorio, a min tamén me parece moi importante definir desde unha clave de esquerda e desde unha clave de país que é o que se entende por sustentabilidade. Perdín a memoria de cando no ámbito do debate das políticas agrarias e de desenvolvemento rural se empezou a falar de sustentabilidade. Sin embargo, a realidade é que todas as medidas que se desenvolveron para aplicar esas supostas políticas de sustentabilidade van no sentido contrario, van no sentido de facilitar cada vez máis o acceso das grandes multinacionales aos recursos. A sustentabilidade non é posible desde unha perspectiva neoliberal, é totalmente imposible. Decir que, por exemplo, aquí no Estado español estás intentando montar unha granxa de 20.000 vacas de leite na provincia de Segovia, que iso é unha auténtica barbaridade e que nos ten que preocupar, porque iso vai impactar tamén nas pequenas e medianas explotacións galegas e a nivel do contexto europeo tamén. Ese barniz de sustentabilidade, no fondo, que realmente se está pensando é nunha estrategia para avanzar cada vez máis nunha explotación totalmente irracional. Estamos vendo, como xa se está planteando, que os fondos públicos que van para a cooperación pasen a apoiar proxectos empresariales privados para desenvolver nos países África, Caribe e Pacífico, non? Para seguir coa expoliación dos recursos naturais, non? Que poden ser en terra ou que poden ser no mar con todo este desenvolvemento da economía azul, coa minería nos fondos marinos, etc. Non? Efectivamente, é fundamental ter claro unha política de ordenación do territorio e xestión do territorio e tamén para saber que proxecto de país, que proxecto de desenvolvemento queremos para o noso país.
día a todos los presentes. Benvido, profesor Pedro Mota, a esta fermosa e acolledora vila, que é a cidade agora de Pontevedra. Eu tenho a firme convicção que a sustentabilidade local é melhor prosseguida e alavancada pelos entes locais, porque são próximos, portanto, por uma questão de proximidade, do que pelo Governo Central. Portanto, tenho essa firme convicção e ainda há muito a fazer em Portugal nesta matéria. Portanto, há que criar justiça e perequação financeira positiva, portanto, uma melhor distribuição dos rendimentos. Eu não digo que seja necessário mais valor, mais transferências, têm que ser melhor distribuídas. Efetivamente, ainda há muito a fazer em Portugal nesta matéria. Infelizmente, em Portugal tivemos, há menos de um mês, um grande incêndio, morreram mais de 60 pessoas e há uma imagem que é brutal, que efetivamente nos deixa a todos a pensar. É que ardeu um território muito vasto, mas há uma fotografia que é impressionante, que mostra uma cinca, muito pequenina, que não ardeu. Ou seja, arderam quilómetros de um lado, quilómetros do outro, de um lado e do outro. E foi-se perceber o porquê. E era a única quinta naquele território que tinha árvores autóctones. Portanto, no fundo, não tinha eucaliptos nem pinheiro bravo, que não são autóctones naquela região. E, efetivamente, é impressionante ver isso. Portanto, estas políticas transversais que promovam a sustentabilidade local, os recursos autóctones, etc., portanto, faz todo sentido que sejam transversais e que não haja uma linha que quebre o que está para lá e para cá. Portanto, faz todo esse sentido, essa transversalidade. Quando veio a Troika, houve um exercício de sustentabilidade financeira, ou seja, aquilo que não era viável era fechado. E, portanto, fez-se esse exercício, fecharam unidades de saúde, fecharam escolas, fecharam-se hospitais, fecharam-se tribunais, e isso promoveu precisamente, teve um efeito perverso, em que efetivamente deixou de haver vantagens comparativas em determinados territórios e as pessoas começaram-se a deslocar. Ou seja, fecharam maternidades, portanto, fecharam serviços essenciais e efetivamente teve esse efeito perverso. Este Governo já reverteu algumas dessas situações, designadamente os tribunais, porque aquilo que aconteceu foi, eu dei-vos um exemplo de um território que tinha 7.000 habitantes e em pouco mais de 4 anos passou a 6.000. E, portanto, precisamente porque se fecharam determinados serviços públicos e, portanto, deixou de ser interessante, infelizmente, viver nesses territórios. Estamos rodeados de biomasa, en algún momento arde, y necesitamos fragmentarla, necesitamos tratar de evitar que forme unha masa continua que no momento en que empece non daremos parado, ¿no? E esa xestión da biomasa tamén somos moi deficientes nela, precisamente porque, claro, decía o director xeral de Montes hai pouco na prensa, ¿no? En Galicia non temos problemas como os de Portugal se cumpre a lei. Claro, bueno, evidentemente, pero que a lei para empezar non se cumple. O uso arraigado do lume como ferramenta de traballo que tiña na nosa sociedade. Porque o lume era unha maneira natural de controlar o crecemento do mato en determinados momentos ou de preparar o terreo para unha primeira estivada, para unha colleita ocasional de trigo ou de centeo no monte. Non ten moito sentido tampouco implantar políticas represivas contra algo que unha boa parte da poboación percibe como normal. En algúns distritos forestais teñen feito esforzos importantes en tratar de chegar a acordos para facer queimas controladas en inverno, e eu creo que é unha política moi boa, pero dá a sensación de que non todos os distritos teñen a capacidade ou a iniciativa personal ou incluso o tempo e os recursos necesarios para chegar a ese tipo de acordos, non? Cando se inicia a guerra, e Galicia foi posguerra desde o inicio e iso marcou moito o desenvolvemento posterior, houve unha intención moi clara de eliminar absolutamente calquera residuo dese sistema asociativo, incluídas todas as asociacións ligadas á Iglesia. Desapareceron todas. Obviamente o tratamento personal dos componentes foi diferente, ¿no? Pero houve unha intención moi clara de eliminar calquera tipo de movimento asociativo, ¿no? E aí estamos. ¿No? E, polo tanto, claro, é difícil, efectivamente, convencer a xente, a unha xente que todavía recorda, en moitos casos, o terror daquela época e o que implicaba estar ligado a algún tipo de organización de tipo colectivo. E tamén é difícil superar a reticencia daqueles que viron despois as primeiras cooperativas dos anos 60 e 70 moi ligadas tamén ao control da dictadura, non? Cando inicialmente despois xa a extensión agraria comeza a decir, bueno, pero non é razonable desde o punto de vista económico que se volvan a asociar.
Bueno, esas novas cooperativas tampouco tiñan un carácter especialmente democrático en moitos casos e iso marca tamén a desconfianza, non? Entón, é unha combinación das dúas cousas. Que se pode, para mí unha das claves, e creo que él o empezou a enlazar, é que os asentes que realmente teñen interés na xestión do territorio, nunha xestión responsable e sustentable do territorio, teñen que falar e xestionar, pero tamén ten que ser a administración receptiva a que se provoque este diálogo entre os asentes responsables. Un dos problemas é que moita xente que inicia actividade agraria ou que quere plantexar a súa actividade agraria é a superficie agraria e o acceso á terra. Entón, unha das ferramentas que no seu día se creou, que foi o Banco de Terras, que viña para solventar este tipo de cuestións que hoxe en día está, bueno, apenas é accesible, apenas funciona, en moi poucos espacios, sería unha ferramenta moi útil, creo, para todas aquelas persoas que queren iniciarse na actividade agraria e, en función da súa localidade, saber a que terras pode acceder ou non, non? E logo, o tema da propiedade, un tema moi importante, é remarcar un pouco a importancia de. E aquí, por exemplo, nunha zona de costa e, bueno, no interior se vive esa realidade de que existen propietarios que non traballan a terra e que non están vinculados á terra e é terra que non está sendo xestionada. Temos que falar propietarios e xente que queremos acceder a isto. Eu creo que hai unha clave para mí importante, bueno, de feito, algo que me motivou a empezar na actividade agraria, non? É creer que podemos, entre comillas, ¿no? Porque voltar á terra e intentar recuperar espacios que se perderon, incluso abrir novos espacios, porque o cambio desta sociedade foi moi grande e ese cambio que comentaba el da entrada á Comunidade Económica Europea é a miña vida. O sea, eu viví neso cando os meus avós vendían o leite e deixaron de vender leite porque xa non compensaba. Os meus pais vivían nun medio, bueno, aquí é moi común, non? Xente que traballaba nunha empresa privada e os fillos estudiamos. Eu fixen bioloxía, son licenciada en bioloxía, non? Entón, voltei á terra con unha componente moi política e tamén de un pouco de ganas de que non perder un modo de entender a terra, porque na zona onde vivo, Redondela, Pontevedra, é moi común ver a terra como solar, non unha superficie agraria útil, xa, porque eso se perdeu. Realmente a terra hoxe en día, e sobre todo neste tipo de, bueno, na costa, en todo iso atlántico, a terra chegou a ser un valor moi importante para a urbanización, non? Entón, eu non quería, bueno, te cito moi modesto e con ganas de decir, eu non quero ese uso para a terra que a mí me deixan meus pais, non? Quero que siga producindo alimentos e quero que siga aportando economía local a esta sociedade. Que é o que estamos consumindo e ter a certeza de onde ven, e temos que seguir propiciando que espacios onde acceden os labregos directamente non se perdan e esa producción poida estar accesible como poden ser os mercados ou a creación de novos mercados. Hai máis diversidade en función do que queremos definir políticamente o que é a nosa producción e que identifica a nosa producción, non? E cando falamos da superficie agraria, pois a biodiversidade neste caso é algo que creo que xoga ao noso favor, pero temos un reto, é saber aproveitala, sacarlle ese potencial e para eso necesitamos alianzas. As persoas que inician a actividade agraria non poden facer isto sós, porque supón un esforzo moi grande que se está facendo e iso en día o fan, pero supón un esforzo moi grande a hora de dar a viabilidade ao que é a producción. O monte en Galicia supón máis de 2/3 da superficie da nosa comunidade autónoma, algo máis de 2 millóns de hectáreas, pois hai unha grande variedade de ecosistemas naturais que en moitas ocasións, pola presión humana, mudaron cara a ambientes artificiais, non? Así as carballeiras, os soutos e as grandes extensións de mato que formaban parte da estructura productiva do agro galego
pois mudaron cara a eucaliptais, piñeirais, que son hoxe en día as principais especies que poboan e se aproveitan nos nosos montes, non? Desta superficie forestal galega, a maior parte son propiedades particulares, máis a cuarta parte do territorio galego, máis de 700.000 hectáreas, corresponden a monte veciñal en mancomún, non? Xestionado por 2.800 comunidades de montes, non? O monte galego é un dos máis produtivos de Europa e, por suposto, do Estado. E, sin embargo, o monte non se percibe como unha fonte de riqueza, non? Sino máis ben, en moitos casos, como unha fonte de problemas, non? Ademais, estas especies introducidas nos montes galegos teñen na súa contra a súa pirofilia, que é como botar máis leña ao lume, non? O monte ten diferentes funcións, non? Función económica, función social, cultural e por suposto, función ambiental, non? É complicado xestionala, non? Por atrancos administrativos e as limitacións tamén que nos impoñen. Quédanos falar tamén dos beneficios ambientais. Os montes se encargan da limpeza da atmósfera, non? E da retención do carbono, ata o punto de que se fala xa de silvicultura de carbono, que ten por obxectivo maximizar a captura e o almacenamento do CO2 dos bosques, non? Que son como, son verdadeiros pulmóns do planeta. Pois comentar tamén a importancia da auga, non? Que chega ás casas, ás nosas casas procedentes das traídas veciñais que nacen nos manantiais dos nosos montes tamén, non? Penso que unha función importante do medio rural é a de proveer de alimentos e de produtos forestais á poboación, non? Esta función productiva derivou nunha especialización do monocultivo do eucalipto e, mentres tanto, deixanse de lado outras actividades basadas no potencial do noso territorio, non? Tendo en conta as características de clima que temos, as xeográficas e, por suposto, a nosa biodiversidade. Penso tamén que a población rural, toda a población rural, os xóvenes, as xeracións estas que ben formadas, debemos cambiar a tendencia de dar as costas ao monte, non? De abandonalo e, pola contra, de entrarnos nel e aproveitar todo o seu potencial natural, non? Buscando alternativas de usos que se adapten ao que as persoas saben e o que lles gusta facer. No caso de Cuntis é unha cousa bastante curiosa, porque, por exemplo, nós temos un problema, que nos no centro da vila non temos auga fría, temos auga quente. Recircular a auga usada, o tema de que, por exemplo, están usando auga de 39 grados, 41 grados para uso en piscinas, etcétera, etcétera, se sale aproximadamente esa temperatura, si podemos recircular e sacar un mínimo de calor para a calefacción, eso como mínimo. O que pasa é que nós non podemos dispoñar de eso porque eso depende dunha empresa privada exclusivamente, polo tanto non podemos, digo nós como sociedade, non digo nós como plataforma, porque nós como plataforma non temos absolutamente ningún interés no asunto máis que defender os intereses legítimos da cidadanía e os propios de todo o mundo, entre comillas, no que se refire aos recursos de aguas termais. Por exemplo, en Vichy, creo que ali, basicamente, o que é a calefacción de edificios públicos, etcétera, etcétera, faise por recirculación de auga quente. Punto. E nós, por exemplo, os nosos inmobles, os nosos edificios, casa do Concello, biblioteca, etcétera, etcétera, pois podían estar como mínimo utilizando esta enerxía de reciclaxe de calor para despois, evidentemente, forrar tamén custos cara as grandes eléctricas, sobre todo. Deixar moitas veces todo en mans da administración e nós non mollarnos, porque é o que está pasando actualmente, non? A ver, se, por exemplo, existise en Ourense un colectivo medianamente organizado que tivese un tipo de estudios vinculados a eso e que demandase a administración facer estudios en rigor das cantidades de calor, etcétera, etcétera, que se pode aproveitar para a calefacción, pois eso sería interesante, porque non podemos decir que somos impermeables e aquí non nos entra nada e os que pasan na sociedade non vai con nós.
Digamos que mananciais como de Fontoira, que están explotados por empresas privadas, grandes empresas privadas, están facendo negocio con metros cúbicos de auga impensables, a cantidade. Un metro cúbico de auga, aproximadamente, embotellalo, poñerlle etiquetaxe, etc., non creo que sobrepase os 5 euros un metro cúbico en plástico, non? E o negocio que se fai dun metro cúbico como mínimo son 500 euros. Por lo tanto, de 5 euros a 500 euros é un 99% de negocio. Porque se non pagas un canon de explotación de auga mineral, que non é solamente auga termal per se, o sea, auga onde hai auga quente, senón auga mineral que embotellamos, chámese Cabreiro A, chámese Mondariz, chámese o que sexa. A auga é auga ou é mineral. Dende o ano 1944 hasta a actualidade está se rexindo pola lei de minas, non se rixe pola lei de augas. A auga ten un ciclo, o ciclo hidrolóxico da auga, evapórase, formanse nubes, condensase, etc., cae, precipítase, absórbese polo terreo e durante X tempo, no caso das augas de Cuntis, por exemplo, por poñer o caso que máis coñezo, son 8 anos de mineralización aproximada e despois saen en superficie. Bueno, pois considérase que primeiro é mineral antes de ser auga propiamente, polo tanto é unha cousa fora da lógica, polo menos humana. Lei de Minas do ano 1973 que di que todos os cementos de orixen natural son bens de dominio público. Sí, son de dominio público, pero non fan especificación con respecto tanto a auga mineral como a auga termal. Polo tanto, deixao sin formular, e o que te leva a que cando se teñan problemas de titularidade ou de dominio das augas te teñas que remontar a leis que en teoría tiñan que xa estar obsoletas, como a do 1928 de 1879. Incluso cristos legais que se teñen dado en distintos territorios, Cuntis por lo menos, e despois Cabreiro A no seu día, incluso a Toxa, fante remitir incluso hasta o Código Civil. Pero unha lei exprofeso onde se diga que a auga termal ou a auga mineral é pública, a día de hoxe non hai. Islandia produce o 99% da súa electricidade con fontes renováveis e son o 30% de enerxía xeotérmica e o resto de hidráulica. En canto ao quentamento urbano, pois isto teño unha rede instalada, de feito Reykjavik é a cidade cunha rede de quentamento urbano máis grande do mundo e chega a abastecer o 90% dos fogares islandeses e outro 10% con outras fontes porque non lles chega a rede, pero bueno, segue sendo unha cantidade bastante importante. Coñecer realmente as opcións que temos e a partir de aí facer un estudo que é realmente viable, porque, por exemplo, se vese que en canto a xeoloxía galega non é viable facer enerxía xeotérmica, é que non ten sentido tampouco, non? Que sí que, por exemplo, en todas as centrais eléctricas, sobre todo as que utilizan carbón e as nucleares e tal, hai unha fase que consiste na condensación do fluido que utilizan para xerar electricidade na turbina e con esa fase normalmente o que fan é coller auga do río que entala para ter un intercambio de calor e a refriar o teu fluido, despois este calor volvese a verter ao río. Hai unha legislación que controla o número de grados que pode esquentar a auga, por lo tanto coñen bastante auga para cumplila, pero sí que, por exemplo, en Islandia, xa que está esquentando un auga para poder seguir producindo electricidade, o que fan é ter unha rede de quentemento que poden utilizar nas casas. A illa de Tambo foi históricamente pertencente ao mosteiro de Pollo hasta a desamortización de Mendizábal quedou para uso e disfrute dos veciños de Combarro. Despois de unha rocambolesca historia aparece como propiedade de 3 persoeiros que aquí en Pontevedra son bastante conocidos. Por un lado, Montero Ríos, diputado en Cortes, presidente do goberno, Valentín García Escudero, un notario de aquí da cidade de Pontevedra, e un persoeiro que era alcalde de Pollo, un tal Francisco Arousa. Afortunadamente non prosperou a iniciativa de construir ali unha cárcere, pero, sin embargo, sí, se construiu un lazareto para que os barcos que viñan de ultramar, sobre todo, poderan facer ali aqueles que tiñan algún tipo de enfermedade declarada, poderan facer ali cuarentena. No ano 44,
43 ou 44, os herdeiros de Montero Ríos cédenna ao Ministerio de Defensa. Non está nada claro que a familia Montero Ríos se fixera de unha maneira legal coa titularidade da illa. Despois, o feito de que non exista prácticamente ningún documento de cesión ao Ministerio do Exército, pero este, sin embargo, rapidamente se apresurou a inscribila ao seu nome. Con unha disculpa de que servía para camuflar as instalacións militares que ali se habían feito, o Exército non se lle ocorreu máis idea máis peregrina que repoboala completamente de eucaliptos, que é no estado no que se atopa hoxe. Así permaneceu a illa hasta o ano 2002, en que o Exército decidiu que deixaba de ter valor estratégico, entonces procedeu á súa desafección para uso militar. Entonces, ao ser unha propiedade que había sido, en certo modo, usurpada, o lóxico sería que nese mismo momento houbera cedido a titularidade ao Concello de Poio, que é onde se atopa ubicada, pero non foi así. Fixo a desafección, pero quedou a expensas de que algunha administración solicitara o traspaso da propiedade. O Concello de Poio, isto foi no 2002, non fixo ningunha solicitud ao Ministerio, que sepamos, prácticamente hasta hoxe. Pois, a pesar de que en sucesivas declaracións a Corporación Municipal de Poio, o seu alcalde, afirmaron e publicaron que se estaban facendo as xestións para reclamar a titularidade, nós, no ano 2015, me refiro á Irmandade Illa de Tambo, que foi creada no 2014 precisamente para intentar revertir a propiedade da illa e que pasara a uso e disfrute de todo o público, e que forzara o Concello de Poio que faga as xestións necesarias para facerse coa titularidade da illa. Digo que o Concello de Poio non fixo ningún tipo de xestión, solamente se dirixiu ao Ministerio para solicitar algunha figura de protección que poidera protexer a illa. A última visita que se fixo á illa foi o ano pasado, concretamente a Irmandade Illa de Tambo. Desde a desafección xa entonces é abandono absoluto. Temos os brazos abertos a que se nos permita, se nos dé unha solución, por mínima que sea, para poder continuar facendo os traballos, por un lado, de exploración e posta en valor da illa, e ao mesmo tempo intentar que a illa revirta aos seus legítimos propietarios, que é o Concello de Poio e os veciños de Poio. Das dúas grandes herencias que nos deixa o franquismo na ría de Pontevedra, unha é a propiedade da Illa de Tambo, e outra a que temos xusto enfrente, a factoría de Ence. Unha das reivindicacións que había para a Illa de Tambo por parte do Concello de Poio era intentar que fora incluída dentro do Parque das Illas Atlánticas. Isto foi totalmente descartado por parte das autoridades do parque, porque as aguas nas que se atopa a illa, debido a contaminación de Ence e a do EDAR, a Estación Depuradora de Agua Residuales, que hai xusto ali ao lado, impiden que esa cesión ao Parque de Illas Atlánticas se poida producir. Do patrimonio arqueolóxico, un dos patrimonios máis singulares e identitarios, que dicen algúns, de Galiza. Toda a parafernalia de legislación estatal ou autonómica, ou todas as declaracións, non están servindo para nada concreto, ou polo menos para cumprir a finalidade para que estaban feitas. O Consello da Cultura Galega constituíuse, existe formalmente, desempeña algunhas funcións, pero todo o bagaxe legal que leva consigo unha protección práctica do patrimonio, pois en realidade ou non existe ou é realmente cativo. Logo temos o texto da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, reciente, do ano 2016, que sustituye a un texto anterior, que fala explícitamente do papel da administración local e as súas obrigas. Digo o da administración local porque antes falaba de concellos. Entón, ora, se fala da administración local, con máis razón temos implicada
as diputacións tamén na conservación e na protección do patrimonio. O Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro foi cualificado polos responsables do goberno galego como Altamira Galega ou como o Pórtico da Gloria da Arte Rupestre, cando Núñez Feijóo inaugurou con gran pompa o Parque Arqueolóxico. Destacou que Campo Lameiro era un exemplo de que Galicia sabe coidar as súas herdanzas, enriquecelas e transmitilas, e amosou o seu agradecemento polos homens e mulleres anónimos que loitaran para mantelas. Este último é o único que ten razón. Ben, entón entramos agora en valorar a posición da Consellería de Cultura en base ao informe de contestación a unha serie de preguntas que fixo a Forneiriña. Deste informe temos o dato de que nunha anualidade investiron no Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro 177.448 euros, fronte á cantidade de 83.903 en 4 anos no conxunto das 2.573 fichas de petroglifos de todo Galicia. Falábamos de que tiñamos 8,32 euros por petroglifo e ano. Cartos hai, o que pasa que os cartos van para outras finalidades. O desvío de fondos públicos de patrimonio. A Catedral de Compostela, se pasadas, isto é o que está ahora mesmo na fachada da Catedral. 858.731 euros, co logotipo da Xunta e máis de Fomento. Fondos europeos. Para isto hai cartos. Esta é a Catedral de Ourense, no ano 2015, 176.978 euros. Catedral de Ourense, no 2016, 85.000 euros e pico. Cabe sinalar que a Catedral de Ourense cobra 5 e pico euros por entrar solamente na Catedral. É dicir, que pagamos 2 veces. Ao mesmo tempo que o diñeiro que debía repartirse entre todo o petroglifo se reparte solo entre estes, tamén nos obliga a que paguemos 2 veces cada vez que vamos ali. Alternativas ou vías de debate. Control sobre os fondos europeos e orzamentos públicos, denuncia da desfeita, biodiversidade no territorio e traballo e coordinación en rede. Nese sentido, en canto ao traballo e a coordinación en rede que eu considero básico, sinalar que os promotores desta xornada levamos un tempo traballando en mini-rede e tamén participamos nesta grande rede que se acaba de constituir fai pouco, que pode ser un foro ou un medio máis de defensa, de encontro e de aglutinar esforzo na defensa do patrimonio. Só queda pensar que hai unha estrategia detrás de toda esta destrucción. Non é accidental. Desfaise, porque o que se quere que Galicia deixe de ser pobo para pasar a ser un pobo máis asimilado dos que hai no resto do mundo. Temos o enemigo metido na casa.